Hoxe, Air Galicia... Espectáculo. Violencia. Travestismo. Comedia fina. Nacionalismo. Non o perdan. Que sorpresa. A educación física. O culto ao corpo. Un tema ben serio e que espero que non sexa motivo de burla ou escarnio. Todos e todas deberíamos tomar máis en serio o noso corpo. Eu mesmo adico varias horas do día a manter en forma o meu corpo. Non o creen? Vexa, vexa. Por hoxe abondou, que tampouco quero lesionarme. Diante, diante! Sitius altius fortius. Me coches. Que ben senta facer exercicio, abogado. Eu vostede correndo. Pero non diga parvadas. Veño de xogar o chinchimonis. Ai, menudo deporte, amigo. Apaixonante o chinchimone. Total, que entre partida e partida tive unha idea fantástica. Sí? Atómica. Quere que lle conte? Importa iso? Non, en absoluto. Atenta. Estiven pensando que a xente que quere facer gimnasia, facer exercicio, necesita dos lugares axeitados. Sígueme. Por agora sen problemas. Iso é porque está vostede en forma. Atenta. Nestes lugares habería que instalar uns aparatos. Por exemplo, en lugar das pedras que levantan os vascos, podíamos poñer uns pesos. Pesas. Pesas. Pesas, en femenino. Sí, sí. Gústame tamén. Pesas, vale. Pesas. Pois unhas pesas. E tamén, por exemplo, unhas bicicletas. Pero sen rodas. Eso sí, con pedais. Sí. E que lle parece? A estes lugares podíamos chamarlle, por exemplo... A ver, lugares axeitados para a xente que quere poñerse en forma. Xa vou pillando, pero tamén lles poderíamos chamar gimnasios. Gimnasios. De gimnasia. Sí. Fantástico. Pero sexamos serios, amigo. É que todo iso xa existe. Galicia está chea de gimnasios. Pois é a primeira noticia que teño. Pois neste país hai unha morea de gimnasios para xóvenes, para maiores, para vellos, para vellas, rapaces, raparigas... O historia de sempre. Vostede sempre me sai igual, pero que non é o mesmo. Non. Atenta. Na miña idea de gimnasio, todos, absolutamente todos, clientes e montores, irían en pelotas. Que lle parece? A idea máis luminosa que escoitei en toda a miña vida. Cuicua. Sí, señor. As mulleres, suando, resoplando, e todas en pelotas. E os monitores e as monitoras, todos en pelotas. Todos enriba da bici estática facendo exercicio. E despois da bici estática, a ducha tamén en pelotas. A ducha? Sí. Que é iso? A ducha, pois, é como unha cañería vertical. Onde é? Sí, sube, fai unha pequena curva por onde cae a auga, un ponse debaixo, saca xabón e lávase. Ola, lavarse con xabón e todo. Mira, tío, que inventan. Sí, tonterías, imos o importante. E o potro? O potro, que é iso? Potro? Saltar? O potro en pelotas. En pelotas, sí, señor. Todo en pelotas. Pareceme unha idea genial. As mulleres van deixar de levar eses chándales horribles para ir en pelotas. Facer exercicio en pelotas. É vostede un xenio. Gracias. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, nazón de Breogán. Fo de chinchos. Que verba tan nosa, que verba tan galega, e que precisa para expresar iso que veñen facer as hordas de bárbaros mesetarios que asolagan as terras de Galiza todos os veranos. Como evitar que esa culimaya española acabe cos nosos peperetes e nos deixe nos en nada? Podíamos convencer os sector da hostalería para que subisen os prezos e os puxesen a un nivel inalcanzable para eles. Pero iso xa fan eles de ser. Así que eu mellor prefiro lanzarlles unha mensaxe que saia do fondo do noso sentimento. Unha mensaxe a través da forza expresiva da rumba.
Pois está aprobada polo comité. Non sei que mal lle vestí. Home, a letra abonda no de sempre, compañeiro. Festa gastronómica, o cocido de Lalín, a lamprea de árbol, carne caldeiro de dozón. Pero home, non fiques na tona da cantiga, Roy. Vai ao fondo. Non ves que isto é un canto anticentralista? Que vai contra o imperialismo español encarnado na presenza masiva de madrileños a prol da turistificación da nosa terra. Home, a ver, eu vexo que presenta os fillos da nazón de Breogán como enchedeiros conformistas que nada máis que pensan en paparota. Era Brandán, da Asociación Xermolos dos Xaias. Que foi? Que a churrascada de Cabo Dano pasa para a quinta feira da derradeira semana de Marzán. Perfecto. Habrá que dar viño. Ribera del Duero, a min o Barrantes fúrame o bandullo. A mí non me entra unha pinga de Barrantes nin que me metas con funil. Eu vou levar Coca-Cola Light. A mí o viño faime chorar. Pois ti leva o que che pete, pero veña, imos xa coa cantiga que logo é tarde. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Un foguete chipún, grútame moito Galiza. Un foguete chipún, pito sarro e robaliza. Sábeme o seu peixe frito en caldeirada. Podo comer o peixe e o de Madrid queda sen nada. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. O seguinte... Son eu. Mire, se pudera mirarme aquí, esta espinilla que teña aquí, que está a punto de reventarme, que espinillón me saleu aquí. A ver, vale. Antes de nada, agárdeme o bocadillo, que isto é un hospital e aquí non se pode comer. A ver... Ai, que mala pinta ten iso, díxeme que vai a avisar o doutor. Pero agárdeme iso, Sí. Así que unha hinchazón moi grande, Pois imos... ¡Qué barbaridade! Pero isto é espectacular, Home, se me poña así, ainda peor, mire. Que salvaxado. E desde cando leva vostede así? Pois empezar a hinchar, empezou a hinchar o domingo. Pero despois meu fillo leva 2 días cun dolor que non é fan que aguante. Parece que vai reventar dunha hora para outra. E non ten vostede ganas de... como de tocala? Home, ten ganas de tocala, ten ganas de apretala, pero xérame, non metas ti e irmáns, é mellor que o fajan uns profesionales, que podes coger unha infección de moito señor nuestro. E que ten iso así e non poder desfogarse é unha desgracia, claro. Inconfianza. A min dixéronme na carnicería de aí do lado que sei que tendes aquí unha enfermera que sabe moi ben tratar estes temas. E eu ainda que lle tuvera que dar algo por detrás. Xa estamos, pero mira que lareta, esa xente, ten que dicilo todo. Pois a verdade, non está ben que o diga, pero temos unha enfermeira un pouco lixeira de cascos. Faja un favor, home, avísema, chama, a ver se ela me soluciona. Sí, Lorena é a persoa adecuada para solucionar o seu problema. Tamén podería ir ao Gladys, Iso que é? Unha marisquería? Sí, unha marisquería. Pero estas horas non está aberto. Vostede agarde aquí, Que é salvaxado? Que Pois isto xa está. Por favor, canta merda tiñas aí dentro. Ata manchei toda a bata. Ai, perdone, señorita, perdone, a canto yo sinto, pero moitas gracias, que aliviadiño que dei, De nada. Vou a chamar ao doutor para que lle bote unha ollada. Vale, usted fija bien, Que tal con Lorena? Vexo que o problema desapareceu. Desapareceu, meu fillo, pero que traballazo lle dei, Tú máis dun cuarto de hora aí sin parar aí, dalle que te pejo hasta que... Un cuarto de hora, espectacular. E que, vostede ben, non? Home, eu aliviado, pero sabe que me dou rabia, sin querer mancheina toda, como o puxe salpiquei de riba abaixo, se fica bata pelita. Lorena coa bata mollada. Vou vérsemo contar. Bueno, xa estamos. Non lle dixen que non se podía comer aquí. Perdón. Agárdeme iso... Ai... Pero xa está vostede outra vez inflamado. Non me dixa eso, non me dixe susto, ai, por Dios, non acabo máis. Lorena! Pero será posible que isto recargue tan rápido?
Vaise a vida costa arriba, non se queixe. Peor o ten Alfredo, o desequilibrado. E logo, como tarda tanto hoxe o teu home? Non sei. Será o tráfico? Sí, o tráfico de viños na barra do bar. Nana, por favor. Filla, que non sei como puideches casar con este desequilibrado. Hola, familia. Hola. Desculpade polo retraso, pero é que hoxe o camiño da costa estaba máis empinado do normal. Que empinas máis do normal, ti é o codo. Xa está. Vou á cociña pelo primeiro plato. Bueno, é que é eso, falando un poquinho de todo, de que queres cambiar de traballo. Estou dando voltas. É que non estou cómodo na oficina. Sobre todo desde que me ampliaron o despacho. Tarda un mundo en ir dende a porta ata a mesa. Pero bueno, xa terás mirado algo, digo eu. Sei que hai unha praza vacante de conductor no teleférico da Coruña. Non me digades por qué, pero sempre me parece un traballo moi estable. Contache se que imos de excursión a Italia? Ah, sí? Sí, é a donde ides a Venecia? Non, a Venecia non, a Venecia xa fomos e aquelo é como remontar unha cascada con piragua. A cantidade de auga que traguei naquela góndola, mi madriña. Non, imos a Pisa. A Torre Inclinada. 15 días de relax. De 8 da mañá a 8 da noite, deitado na Torre Inclinada sen facer nada. Alfredo, serves a sopa, por favor. Sí, claro, por suposto. Que arrecendiño. Que me caldas? Alfredo. Perdón. Vou a cociña polo pan. Non deixe, cariño. Vou eu. E pensar que o fillo do notario quería casar contigo. Ai, non me recordo. Señores nacionalistas, supoño que tomarán nota que resulta que eu estou inventando aquí unha película. Moi interesante, señor Feijóo. E como se chama a película? Os mandilóns identitarios da China popular. Toma castaña. Os mandilóns identitarios da China popular. E díganos, onde transcorre a acción? En Residencia Montepío. Oh, que interesante. E de que vai o tema? Kung Fu, chavalas, vaqueiros... Comedias de enredo. Caramba, que interesante. E tamén participa vostede, señor presidente. Por que non nos lee algo do guión para que nos vayamos enteirando? Perfectamente. Di, ao longo da súa historia, Galicia forzou un sólido carácter nacional, que é fruito da vontade dos seus cidadãos, do seu pasado común. Sí, Galicia moi interesante, señor presidente. Estou convencido de que vai ser todo un éxito. Os seguro que sí. Pero eu pediría subvención. O seguinte concursante está preparándose para o seu salto. Trátase de Manuel Oliveira, o campeón galego. Un home cunha depuradísima técnica. Nestes momentos é moi importante a concentración do competidor. Ten que preparar ben o seu complicado salto. Neste momento non hai nada no mundo que poda distraer o noso campeón. Todo está preparado para o salto. Un salto dunha dificultade extrema. Aí vai. Excelente salto. Que técnica máis depurada. Ver saltar a este home é unha delicia. Vexamos a repetición.
E agora, vexamos a puntuación. O xurado dalle unha merecidísima puntuación, menos o chino, que nos ten rabia. Que canción tan fermosa, Trotsky. Non sei que querada dicir, pero bueno, ten que ter unha mensaxe profunda. Estes eran uns fenómenos, ó. Era un grupo da miña xuventude, os Village People. Que maravilla, que tipos. E ían todos vestidos de indios, de vaqueiros, uns bigotazos criminais. Todos uns machotes, claro que sí. Bueno, moito teño ligado eu con esta canción, ó. Falando de ligar, vou parar aquela cachonda dali. Suba, suba! Que tal, amigo? Moi ben, aquí, escoitando boa música, música de machotes. Oh, a boa música é o meu. Home, claro. Ai, agora que me fixo vostede é Marujita Díaz, non? Marujita Díaz, pero que barbaridade, home, que desastre. Pero como está a cultura galega? Eu son Rosalía de Castro. Ai, sí, home, sí, confundínme, vale, como falaba de cancións e tal. Home, pero vostede máis que cantante é poeta e das choromicas, Eso era antes, amiguiño, eso era antes. Agora estou en plan contento, desenfadado, alegre, dicharacheiro. Buah, estou que... Mire, estou facendo unhas versións dos meus versos en plan picantón que, bueno, vai mandar nabo. Eso estaba claro, eso tiña que pasar. Follas novas, xa me imagino. Follas vellas, follas novas, follas todo o que se mova. Esa é moi boa, Esa é nada a notar que é moi boa. Claro que sí. Home, mire, pode deixarme aí nesa curva que o cabaré onde tú está xisto aí. Sí, home, a revista das letras. Sí. Que os artistas teñen aí. A semana pasada estivo Castelao. Bueno, que chispa ten o condenado, Que chispa, notase que era da costa, sí, que chispa que maravilla. Bueno, pues, si tal deixo unhas entradiñas. Ai, pues mira, agradeceño moito, Trotsky, verdad? Despois ainda tomamos unhas birriñas, non? Ala, veña, adeus. Sorte. Que maravilla, Trotsky. É que estou feito un compositor de moito nabo, Estes sí que eran os máximos. A Rosalía está ben, pero estes eran os máximos. Que tipo, se tiñan que ligar de moito carallo. Todas as chavalas cantas había, veña, aos seus brazos. Esa nosa poeta nacional. Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequenos. Independencia. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Hija Feide. Miña terra, terra donde me criei. Poetaza! Portiña que quero tanto. Guapísima! Viñas que plantei. Calles caña, Rosalía. Viñas das silveiras que eu lle daba o meu amor. Camiñinho santre o millo. Adiós para sempre, adiós. Esa pedazo poeta! Adiós para sempre, adiós. Guapísima! Antes mortos que esclavos. Chao, Riquiña, chao, Sol, chao. Cago en tal. Este de deportes. Agora non din que as instalacións deportivas que fixemos que non están homologadas. Como son, me A que lle paño máis duro para calquera, Xa está eu escarallado, home, xa está eu mal. Xa te teño bolboreta no estómago. A mí pásame tamén, iso é polos nervios. Non, iso é por comer. É que papei unhas poucas hoxe pola mañá. É unha historia moi longa. Olha, daquela non me contes. A que a mí estes carallos de deportes xa me teñen farto, Cago en tal. Pero eu que teñen as instalacións deportivas que fixemos. Aí teño un campo de fútbol
No que tamén se pode xogar ao tenis sobre erva, como en Wimbledon. Que ali vai a Raíña de Inglaterra, e aquí todos son protestas, carallo. Non vai resultar que un practicante da Allariz é máis que a Raíña de Inglaterra, se cada. Moito atraso, Matías, moito atraso e moita ignorancia. Me cago. Se está a erva alta que a corten, home. Que a corten así tamén cantan antes de xogar. É logo, como farían en Suecia. Seguro que en Suecia fan así e non hai protestas. E aquí é todo protestar, todo protestar. E non dixeron que ver que por que deixábamos todo isto a monte. Pero logo non se ve que é unha pista de cross, carallo. Non, quería unha pista de atletismo. Pa que? Pa que? Que presa teñen os rapaces? Pa correr máis. Bueno, mira Tristán, non correu na súa vida, mira onde está. En Italia. Aí estás. Como se me puxeron porque non fixemos vestiarios nin duchos. Bueno, claro, agora hai que ducharse. Agora despois de duchar hai que durante. Ainda van querer que botemos colonia e para desodorante. Un home feito dereito ten que cheirar a tabaco e a suor. Home, claro. Extravagante que queira ducharse que vai a ducharse a casa. E logo que pasa? Que temos que vernos agora todos en pelotas. Non sei o que Deixa o que queren. Que nos vexamos en pelotas entre nós. O mundo que levo viste ainda non vi un tipo en pelota na miña vida. Casi non sei ni como son eu. Estes o que queren é amolarnos os industriais. É que non gañemos cartos. Aquí estão sen vivir. Cago. Falando de cartos, limpo. Vai tomar o banco e ingresa máis aquí. Que ainda vai pechar. Carai, con esta xa van 4, Oiches, sei discreto. Que non te vexan os encofradores, que ainda lles debo a paga extra. Pero que eu tiña comprar un coche, macho. Normal. Xa de paso, queríalle cambiar o aceite ao coche. Cambia. Moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Benvidos a unha nova edición de O Máis Galego. Hoxe temos a dúas convidadas de excepción, a dúas bellas coñecidas do noso concurso. Elas son María Pita e Rosalía de Castro. Hola, boas noites. Para mí é un placer estar convidada neste concurso, Como foi ese último que dijistes? Lo del concurso. ¿Cómo dijistes? Concurso. Qué bonito. Qué bonito el gallego bien hablado, el de la aldea, ¿no sabes? Voy a poner yo con el gallego, fíjate. Ai, que simpáticas as nosas amigas, pero imos co concurso de verdade. Atención, porque a pregunta de hoxe é a seguinte. Que é a fermosura para os galegos? Turno para María Pita. Señora María Pita. Señorita. Perdón, señorita María Pita, que é a fermosura para os galegos? ¿Pero qué te pasa, mujeriña? É que é oír a palabra fermosura e lembrome de Galiza, fermosa que é a miña terra. Pero non se poña así, Rosalía, intente calmarse. Ai, a calma de Galicia. Pero tranquilízate, mujeriña, tranquilízate. Ai, a tranquilidade da miña terra. En fin, amigos, estamos che ben. Pues non sei, mujeriña. Ben, está en Galicia. Non sei, piensa en outra cosiña, que te digo yo. Piensa en barcos. Ai, barcos. Tantos galeguiños que viven do mar. Rosalía, a ver, pense vostede en Roma ou en París. Ai, Roma e París. Pobres galegos que tiveron que marchar emigrados para lá. Pois ben, teño unha idea, non imos dicir nada, a ver se iso funciona. Silenzo. O silencio do bosque da Galicia. Rosalía, pense vostede en Paco Vázquez. Ai, mira, Paco Vázquez xa non me recorda nada a Galicia. Ai, graciñas, amigo. De nada. Pois, sí. Pero que pasa agora? No le recuerda ya a Galicia, pero me recuerda a Coruña, ya la hemos liado. Hombre, claro, Paco Vázquez, un coruñés de pronto. Señoras e señores, eu xa non aturo máis. Ata sempre Galicia, ata outra Galiza. Isto foi unha nova edición de O Máis Galego. Que vos dea, home, hai que vir aquí. Hai que vir aquí a concursar, e non a facer o indio. Dame ala por aí. ¿Qué pasa? ¿Que por qué no podemos concursar? Ay, qué discriminación. ¡Ay, Galicia! Cari, mira qué difícil de manejar el artefacto este. ¿Cómo le llaman, hombre? Sí, ya sé, el sacho. Joder, Cari, ¿cómo son los gallegos, poniendo nombre a las cosas? Qué sonoridades, y es que parece que están cantando.
¡Sacho! Joder, pero cállate, que sabrás tú de sonoridades, de lenguas románicas ni de eufonía. Tú de eso es que ni idea, ¿eh? Anda, venga, dale, vamos a darle al manubrio, que si no acabamos no comemos el caldo, ¿eh? Que no nos pase como ayer, que nos han dado una tazuca de nada, que cómo son estos gallegos, ¿verdad? Con lo del turismo rural, que llevan las normas a rajatabla. No curra, no come, ¿eh? Eso es lo que se llama organización. Aunque bueno, ¿qué vas a saber tú de eso, que tú ni eres capaz de organizarte con los horarios de la lavadora? Anda, venga, dale ahí al manubrio este, ¿cómo se llamaba? No, calla, coño, deja que lo tengo en la punta de la lengua. Ah, sí, el sacho. Venga, dale ahí. Joder, cari. Y lo bien que lo hemos pasado ayer, limpiando eso de las cuadras, ¿cómo se llama? El purín. Joder, qué fuerte olía el condenado, ¿eh? Si eso es lo que me gusta a mí. Las sensaciones fuertes, el trabajo físico, la naturaleza, ¿no? La libertad, coño. Eso lo... Aunque bueno, ¿qué sabrás tú? ¿Qué sabrás tú de lo que me gusta a mí? ¿Qué? Anda, venga, tira para adelante y dale ahí al manubrio y disfruta. Pero, joder, el bolso, claro, ¿qué haces con el bolso? Ponlo ahí con las patatas, mujer. Y disfruta un poco, coño, Cari, que no sabes disfrutar de las cosas buenas de la vida. Vamos allá. Gallego, pero tú has visto lo que pone aquí. Non, porque o periódico non yo leo, Solamente eu leo cando vou á taberna e tomo ali un cafeciño con leite. Supone que 2 turistas han sido hospitalizados por hernias discales después de estar trabajando como esclavos en una casa de turismo rural. Claro, home. Iso sabe por que lle? Porque agora puxose moi de moda a xente esa que ven de vacacións nas casas de turismo rural a traballar. E nós que o facíamos por obligación de sol a sol. Pues los turistas que vienen a Euskadi lo pasan de miedo cortando troncos y levantando piedras. ¿Para qué levantar de las piedras? Bueno, pues por lo mismo que cortamos los troncos, para ver quién es el más machote, hombre, el más de Bilbao. ¿Qué cosas tiene el gallego? Pois non, nosas pedras só las levantamos cando imos ás troitas, ali collemos as miñocas. Nosotros los catalanes en cuestión de deporte somos muy de hockey sobre patines, que tenemos hasta la selección nacional y todo. Uy, y nosotros el frontón, menudo pelotari estoy yo hecho. Cada vez que le meto una hostia a la pelota siento aquí la patria. Ya estamos a vueltas con la patria, ya estamos, siempre con la misma cosa. Patria no hay más que una, cojones, España. La prisa que tenían estos por abandonar la nave, gallego? Home, eu non sabería moi ben que decirlle. Pois sí sabería, pero non lle vou decir. Joder, macho, eso tiene que ser la famosa retranca esa, Por unha parte sí, por outra parte non. Depende. Non sei, non che parece un pouco exagerado? Non sei por que dis iso. Para min este pantalón de coiro é perfecto. E como fixaches para poñelo? Moi fácil. Collín e metino así turrando durante 2 horas daqui aos xeonllos e despois para arriba comprei 2 botes de polvo de talco, untei as perniñas hasta que abrochei na cintura. Por campar rabear, xa decía miña abuela. Ben. A la veña, reando. Rea para arriba, todo aquí empantonada e levántarme. A ver, dame man. A ver, 1, 2, 3, turro para arriba. Ala, veña, outra vez. 1, 2, tira para arriba. Ai, mi madriña, vas a ofender. Rea. Torrins. Dime, se cadra, só se cadra, Non che parece que fai un pouco de ruido demais? Parece xa a ti, é a talla desas modelos da televisión. Eu vían os cans todos da parroquia. Ai, Dios mío, a ver se vai ver unha señal dun difuntiño. Que os cans cando me ven é un difunto. Pero que difunto, nin que difunto. Ou vean porque o teu pantalón fai o mesmo ruido que un jato. A total ti ben sei onde, os gatos fan así. ¡Comunistas! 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 Invado Polonia, 2 invado Francia, 3 invado Rumanía e 4 invado Checoslovaquia. Deportación, eliminación, disidentes, así, bella, ula, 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 ula.
chinito? Estou facendo os meus exercicios. Pero, Pol Pociño, ti así non has xenocido nin nada, así non asustas a ninguén, home. Así non lle faz dano a ninguén. Ainda por riba podes te mancar ti. Así, con que non asusta a ninguén, Pois agora veredes. Toma, sostede, non vos manquedes. Ides ver quen é Pol Pot. Gracias. Carallo, pero isto xa é outra cousa, Agora gustache, meu amiguinho. Sí, señor, estamos orgullosos de ti. Hola, tía. Hola, Xiana. Levo agardando por ti mogollón de tempo, tía. Menos mal que me entretiven cun tipo que estaba por aquí, que acabo de coñecer morreando con él. E agora onde está? Non sei, viñeron a buscar a súa muller e sus 3 fillas. Un rollo moi chungo. Paso. E ti por que chegas tan tarde, tía? É que estiven axudándolle unha velliña que tiña un problema moi grave. Tía, da igual, veña, que máis dá? Menos mal, porque xa non sabía como seguir. Ai, encántame vir ao gimnasio. É moi bo para a saúde. Sí, tía. Eu desde que veña ao gimnasio, a miña vida, en plan, cambiou total. Ui, pero... Ai, que vos estás. Sí, tía, están para comelo. Ti veches que fai así. Parece un esquío. Que meselle todo. É maravilloso. Sí. Sabes o que te me dixo miña nai? Que? Que deberíamos apuntarnos a facer deporte. Que noxo, tía. Co que se ve suar. Eso que dixen eu. Que hai que ter categoría e estilo. Ser persoas con clase. Mira, o da bicicleta non leva a bragueta no pantalón. Que porca, tía. Recibido un sketch clásico. Arranca, barullo. Veña, muller, aí. Cada 7 veces, aquí. Arrea. Ai, por cada que estamos sentadas, que sorte tivemos. Tuvemos, Eu nunca na miña vida janei nada, oiches? É hora ir a Roma velo Papa, ai, que sorte. Ese bingo da parroquia é unha idea fantástica. Para que despois dixan que os curiñas non dan nada. Mira se nos deron semejante viaxe. Aí está. Abajaxe o teléfono móvil. Como vou a pajar, muller? Ti non te das conta que pode chamar mucha a do peixe? Teñolle que dicir que vamos no avión a Roma para que borra de envexa. Aí falaches, carallo. É que deixa que imos en clase virnes. Como as artistas de primeira. Aí está, oiches. A pena foi que non nos tocara o primeiro premio. A mí quedouche unha pena decir a verdad tamén, Porque a min eso de ir a Marina de Ors, Ciudad de Marijoles, dijo xa verdad, Facían eso. Teñen 600 non sei cantos días de sol sin parar, Ai, conocer a Ganil Gartirurra esa. Pero mira, ir a Roma tampouco está mal, que vamos velo Papa, pasear por Roma e se calga estabemos a Paco. Que Paco? Paco da Coruña, muller do nariz grande, ese tan planchón. O alcalde! Aí está. Depilarías tú? Que depilarme pa que burriña? Arrea, a ver se ves que vou facer nada co Papa. Pero ti que cachidido o Papa, ai, mi madriña querida. Non estou falando de Paco. E tamén está Berlusconi, E vos tamén están estes así tan planchos do uniforme de rayas da jarda suiza. Mira, en Italia hai moitas oportunidades para unhas mulleres como a nós. Ves? Xa na vinaxe no viaxe. Sabía eu que tiña que quitar os pelos e nos quitei. Ai, Dios mío, Porcona, que emoción, que emoción. Ai, chingadea! Non me pos ver por que eres, quítate de aí, sempre estás co mismo. Colle unha gripe, miña filla, de tanto subir e baixar nos avións, que toda tonteada de todo, tonteada. Hasta me picaba seguida que el aparato debe ser por la cantidad de joyas que levo. A tonteada ti xa viñas da casa. Oiches, que emoción, nunca pensaches ver ao Papa ti en persona. Na miña vida, estou toda intrínseca, porque lle vou pedir de corazón que me toque, por favor, o cupón dos cejos. Pero como lle vas pedir iso ao Papa? Ti pensaches que isto era o rei Melchor ou que? Rea, pois pido, ti non tens ni idea das religións humanas. A que non tens ni idea eres ti. Ao Papa hai que pedirlle cousas elegantes, non esa tontería. Eu penso lle pedir que me quitas avaricias. Ai, se quitará tamén as lujurias, carallo. Ándate, si... Benvenuti, cari figli. Buenas tardes, nos de Dios tamén. Ai, Dios. Uy, pa que había de traer nada, por Dios. Ai... Gracias, su sanidad. Mire, quero lle pedir de todo corazón porque sou moi beota e quero lle pedir, por favor, que me toque o cupón dos cejos. ¡Vivo, non! Ai, agora que o parou que abusadura ten, chica. Ala vai o Papa. Ai, sangre. Pero que va a sangrar se casi o matas, muller, A ver, señorillas, non se me acumulen aquí, mujer, circúlenme.
Berti, non sabes quen é este? Ai, que Paco Vázquez! Somos paisanos! Ai, por Dios, que me fai máis ilusión conocer a usted, conocer a súa sanidade. Pues muchas gracias, mujeriña. Y dígame una cosilla que les quiero preguntar. ¿Qué? Daquella, ¿qué le pasó al Santo Padre? Le va un golpe na cabeza. Dolle de golpe un accidente, pero como estaba inconfesado non ten peligro de muerte ni nada. ¿Un golpe en la cabeza? Sí. Pues muy bien, hombre. A lo mejor hasta le sienta bien. Sí, señor. Porque yo estoy intentando meterle un aparcamiento en la plaza de San Pedro y el arre que no. Oye, a ver si con el golpe le cambia un poco la idea. Dame moito traballo. Ahora, vénganse ustedes conmigo que les voy a enseñar los frescos que les tengo en el palacio. Ai, que nos vai levar ao seu palacio, porcona. Ai, a como llevor nos pagar isto, por favor. ¡Viva! ¡Viva! ¡Ay, Dios Marín! Pero contau con hijo. Ai, ya había que contan todos. Outra vaca no millo, Carlos. Ai, jodazo. Pero que bolide. Xa me andes agora. No estou comendo. Pero es que se nota que estás ahí. Es el personaje. Las ponchas, joder. Parece que tengo... El algodón. Hoy hay un crides por ahí que estoy chorando. Pero joder, que aguanto, hombre. ¿Qué vas a aguantar si estás así? Estou acordándome agora de Paco Vázquez. Pero es que nos van a estar bien. Dichos altos fortes. E agora que pasa? Será posible? Fagan o favor de sacarme deste corpo. Mentres, vexan un sketch receitado por mal gusto. Bueno, bueno. Así que este é un deses pacientes que se mete obxetos raros por vía anal. Sí, pero este é moi original. Original, por qué? Introduciuse unha bombilla. Home, moi original non é. Xa é o quinto que ven esta semana con ese problema. Fíxese neste caso. Permítame, pode levantarse. Con cuidado. Agora, xire. Tranquilo que non vai haber ningún accidente. Pouco máis, un pouco máis, un pouco máis, un pouco... Aí estamos. ¿Qué le parece? Deslumbrante. Gracias. Non. Devólvanme o meu corpo dunha vez. Isto non ten graza ninguna. Inadmisible, intolerável. Isto non pode ir a peor. Hola, guapa. Sen tocar. Dixen que sen tocar, por favor.